Boas, hoxe con este vídeo imos dar por finalizado o segundo dos 3 bloques de temas de literatura galega que entran na Sabao. E o tema que imos tratar é o teatro galego dende 1936 ata 1975. Como a época é a mesma que tratamos no vídeo de poesía, poderemos empregar o contexto que ali realicei para introducir os nosos temas. Porén, no caso do teatro debemos comentar unhas pequenas peculiaridades. Por exemplo, que ata 1952 só se publicaron 2 obras en galego deste xénero, debido ás grandes prohibicións e á censura do réxime franquista. Ata ese ano representábanse obras folclóricas que foran escritas antes da guerra e eran levadas a cabo por coros populares. Así que ata mediados dos 50 a actividade teatral en galego centrouse no exilio e chegaron a representar obras como Os vellos non deben de namorarse, de Castelao, que xa estudamos anteriormente pero non se puido representar ata esta época. Ademais, se falamos de teatro, temos que destacar a actividade fundamental de Galaxia e de Grial. Grazas a ela, o teatro comezou a concibirse como unha ferramenta para transcender a realidade física e social e así acadou unha gran proxección universal, porque xa non era este teatro realista, costumista, simplemente para ler. Porén, a partir dos anos 50 non só temos este teatro que transcende a realidade, senón que hai moitas liñas e cada autor inscríbese nunha delas. Por cada unha das liñas poderemos incluir nos nosos temas varios nomes, coas súas obras, mas eu, cando redacto este tema, prefiro simplemente explicar as liñas por unha banda e despois centrarme nos autores. Así que imos comezar coas liñas. Por unha banda, temos aquel teatro costumista ou de comedia urbana que continuaba a liña do teatro que facían as Irmandades da Fala na preguerra. Por outra banda, temos aquelas tendencias modernizadoras que xa comezaran coa preguerra, como teatro de vanguardas. En terceiro lugar, podemos falar dunha liña de pezas existencialistas, que serían o equivalente en teatro do que era a Escola da Tebra en poesía. En cuarto lugar, tamén atopamos bastantes pezas históricas. Por último, tamén podemos citar un teatro social crítico. Eu aquí voume centrar en 3 autores citando unha obra de cada un, explicando un pouquiño, para non saturarvos con nomes. Ademais, debemos de ter en conta que isto é como un resumo, non debemos facer unha lista de autor-obra. O primeiro dos autores que vou citar aquí é Álvaro Cunqueiro, que xa vimos repetidas veces no temario anterior. Álvaro Cunqueiro escribiu o incerto señor Don Hamlet, príncipe de Dinamarca. Esta peza é unha revisión do mito de Hamlet, escrito por Shakespeare. E o curioso de Álvaro Cunqueiro é que moitas veces moitas das súas obras non aparecen publicadas por separado, senón que se inclúen no medio dunha narración, dunha obra narrativa. Outro dos autores que considero bastante importantes é Ricardo Carballo Calero, que tamén vimos repetidas veces nos temas anteriores e que é o autor ao que se dedican as letras galegas este ano. De Ricardo Carballo Calero eu destacaría a súa obra Teatro Completo, e foi quizáis un dos autores que máis renovou porque levou a cabo un teatro experimental, próximo ao teatro do absurdo, con moito simbolismo. Por último, tamén podemos destacar a Xenaro Mariñas del Valle, e dentro del cabe citarmos, por exemplo, A Revolta e outras farsas, que foi a obra iniciadora do teatro social en galego. Ben, pois estes eran os autores principais, sobre todo despois dos anos 50, mais ao remate dos anos 60 creouse o chamado Novo Teatro, que era o conxunto de grupos teatrais que tiñan unha vontade máis de ruptura. Estes posicionáronse a favor da lingua galega e das liberdades nun debezo de proxección profesional. Querían que o teatro se considerase como algo serio, unha profesión tan digna como calquera outra. E estes fixeron algunhas mostras de teatro, como é a Mostra de Teatro de Ribadavia, que se levaba a cabo baixo a Asociación Cultural Abrente e que é moi importante que non esquezamos nos nosos temas. Ademais, tamén se comezaron a levar a cabo algúns certames literarios de teatro, como é o certame da Asociación O Facho, que aínda sigue en pé hoxe en día. Dos autores que se deron a coñecer nesta mostra de teatro, a Mostra de Teatro de Ribadavia, saiu a chamada Xeración Abrente. E aquí tamén imos destacar 3 autores cun título cada un. Por unha banda temos a Manuel Lourenzo, do cal eu destacaría Teatro Mínimo. Manuel Lourenzo conta con 3 ciclos: o ciclo mítico, o ciclo histórico e o ciclo da dramaturxia urxente. O ciclo da dramaturxia urxente inclúe obras bastante diversificadas e que son especialmente construídas para o traballo cos actores. Por outra banda temos a Euloxio Rodríguez Ruibal, que escribiu como obra máis destacable Brinquemos o teatro, que é unha das primeiras obras de teatro infantil en galego. E por último, este sí que non debemos esquecelo porque é moi importante, está Roberto Vidal Bolaño, coa súa obra Saxo Tenor. O teatro de Roberto Vidal Bolaño podemos agrupalo en 2 grandes liñas. Por unha banda, aquel
aqueles textos que teñen unha clara influencia popular e que esta está moi marcada. E por outra están os textos que presentan unha maior complexidade, que teñen unha visión pesimista do mundo que os rodea, pero que esta aparece cargada de ironía, de retranca. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema do teatro dende 1936 ata 1975. Como probablemente notaríades, este vídeo é bastante máis curto e bastante máis resumido ou esquemático que o resto. E isto é porque no meu proceso de investigación estiven a mirar apuntamentos de varios institutos, comparándoos como fago sempre. E o que topei na gran maioría foi que en moitos centros o único que se fai neste tema é unha gran listaxe de autor, obra, e creo moito máis interesante e moito máis necesario termos unha idea clara e xeral, como fixen eu ao longo deste vídeo, das liñas principais que se cultivaron e do contexto histórico. E con citarmos así 6 autores como fixen eu e de cada un unha obra de teatro, eu creo que xa temos o esencial. Mais se vos queredes ampliar os vosos temas, non serei eu quen de dicirvos que non o fagades, pero polo menos agardo que este vídeo vos axudase a ter unha visión máis xeral do que era a situación do teatro nesa época. Así que, cun vídeo máis curto do normal, despídome e moitas grazas, como sempre. Lembrade que no próximo vídeo imos comezar o último dos bloques de temas de literatura galega que entran na Sabau. Así que ánimo, seguide estudando sempre que poidades e un saúdo e ata a próxima.